Fai uns anos o intelectual ferrolá Francisco Rodríguez facía unhas reflexións nun libro de conversas con el. Facía unha reflexión dicindo de que durante todos os anos de docencia, o sea, 40 anos, que a xeración máis, a mellor xeración intelectualmente falando, a máis preparada, a atopar aquí na Estrada, non? A xeración da que estaba Manolo Rei Romeu, Goretti San Martín, Xosé Manuel Maceira, eu mesmo era compañeiro de clase o cal, naturalmente, non implica de que fora un membro desa destacada xerazón. E decía, curiosamente, esa xerazón foi coincidir, eu tamén, nun proxecto do ano 94, 1994, creo recordar, da nosa terra, que era unha historia da literatura galega que editara a SPG. Bueno, aparecían outros autores tamén da Estrada, como Gonzalo Constenla, Pedro Dono, Bouzas, Xavier Camba. Nesa historia a mí encomendouseme, creo que era o fascículo 33, que versaba, traballaba sobre o silencio interior e a figura de Ricardo Carballo Calero. Eu coñecía, sabía un pouco do que se trataba, porque eu estaba naquel momento profundizando na literatura e na lingua galega, entón sabía un pouco quen era Carballo Calero, pero o feito de ter que profundizar máis, investigar máis sobre a dimensión intelectual deste home, realmente quedei perplexo, non? A verdade é que era un home, era o home total, era un home intelectual, persoal, era unha persona dun gran magnetismo, que evocábame, cando estaba lendo nos apuntes, evocábame a alma mater, é como se estuera vendo Otero Pedrallo ou a calquera dos membros do Seminario de Estudios Galegos, non? Recordo telo escoitado falar na Facultade de Historia, na de Filoloxía, na Asociación Cultural da Estrada, ou vino na Galería Sargadelos ou na Libraría Conceiro. Era impresionante, non? Porque o tipo tiña, como dicía antes, un magnetismo, era como unha persona antigua, e a súa maneira de falar, o seu galego, era un galego sedoso e ao mesmo tempo contundente, era unha persona cun gran magnetismo, como decía, non? E ademais xogaba ou tiña a aureola de vello profesor universitario que sempre gostaba que fora a becaria, normalmente unha becaria, non un becario, levarlle o maletín desde a suposición de cadeirade, como ele decía, a conferenciar ou que fora, non? Eu recordo unha vez, creo que foi en Sargadelos, que chegou a falar, claro, sempre rodeado de intelectuais e xente como a min, da miña quinta, da miña xeración, que admirábamos a aquel home, non? Porque era unha reliquia, non? E ademais era moi coherente no seu discurso, era casi como un moneco que se daba corda e falaba, non decía sempre o mismo, era un moneco no sentido de que repetía sempre a mesma coherencia, o sea, a mesma lucidez intelectual, non, nos seus discursos. E recordo nesa conferencia que decía no seu galego, no seu portugués sedoso, non? Así como de veludo, decíalle a unha moza que o acompañaba, dicía, por favor, señorita, achégueme esa cadeira, non? Pero cunha astucia ao mesmo tempo, non? Entón, eu creo que a figura de Ricardo Carballo Calero, polas razóns que acabo de dicir, para min marcoume intelectualmente. Eu creo que foi unha persona que tuvo unha vida moi dura dende a docencia, dende o cárcere, dende xa na Segunda República, a docencia en Lugo,
e, bueno, foi unha persona que, xa digo, a min e a miña xeración causounos unha profunda admiración sempre que o víamos ir cada a súa vivenda ali na carreira do Conde de Santiago de Compostela. Era un home cunha aureola que bueno, que sempre quixemos un pouco continuar, ser un pouco continuadores da mensaxe que ese home nos transmitiu, e que, bueno, que este ano se dedica ás letras galegas, que eu considero que, bueno, que xa era hora.